Ola, este vídeo vai ser un pouco distinto porque veño mostrarvos unha ferramenta na que estiven traballando, chámase Aniclia-V e é un programa para ver anime na terminal de Linux sen anuncios que funciona scrapeando a web animeav1.com. Basicamente para usalo simplemente faríamos git clone -bsp e o link que deixaré na descripción. Logo executaríamos o script no directorio no que o clonamos, faríamos unha busca, por exemplo, Frieren. Escolleríamos un dos resultados, escolleríamos un dos episodios e aquí empezaría a streamear, efectivamente. E despois, como funcións adicionais, temos as flags -d minúscula que descarga o episodio a un directorio configurado no script. Agora vos ensino, aquí vedes que está descargando. Aquí está configurado o directorio e tamén temos a flag -d mayúscula, que o que fai é streamear a versión doblada en lugar de a subtitulada. Para algúns animes pode ser que non este dispoñible, eso xa é cosa da web, eu non podo facer nada. Bueno, aquí vedes que está streameando. Por que se fai git clone -b esp? Porque é unha rama deste repositorio. A outra rama principal chámase Aniclisub e é un proxecto que non apunta só a ver anime subtitulado en español, senón tamén en outros idiomas. Entón, bueno, é máis complexo, está moi verde, pero podedes probala. Funciona con Open Subtitles e está baseada en Anicli, que é unha ferramenta para ver anime, pero só en inglés. Entón, bueno, fai unhas cousas un pouco raras, mestura vídeo e audio, porque Anicli funciona moi raro, pero bueno. Nada, se queredes contribuir podedes dar ideas ou ben programar, podes contactarme ou ben no repositorio de GitHub ou aquí nos comentarios de YouTube. Moitas grazas, espero que vos sexa útil.